Que tal, saúdos? O modelo Pontevedra dase a coñecer tamén en Dinamarca. Vemos os detalles de contado. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. Pontevedra continúa superando fronteiras e sendo un exemplo no resto do mundo. Nesta ocasión, o modelo da Boa Vila chegou ata o pobo vikingo de Roskilde, en Dinamarca. Unha delegación danesa visitou esta mañá a cidade para comprobar de primeira man os beneficios que supón a peonalización. Como convencer ao pobo de Roskilde, en Dinamarca, dos beneficios da penalización. Ese é o obxectivo do vicealcalde da cidade danesa, que esta mañá visitou Pontevedra para coñecer de primeira man a nosa transformación urbana. Roskilde más o menos es una ciudad que tiene más o menos lo mismo tamaño que aquí. No es tan alto, dicen, pero como políticos lo que le interesa mucho es que Pontevedra es más o menos, tiene más o menos la misma gente y lo mismo tamaño de la ciudad. Entonces por ellos es muy interesante venir aquí a ver cómo hemos hecho aquí y lo que pueden hacer allá tamén. Roskilde é unha das cidades máis antigas de Dinamarca. Está situada ao norte do país e conta con case 50.000 habitantes. O goberno local danés está interesado en prohibir os coches no centro histórico e por iso quiso acercarse ata Boa Vila para coñecer o noso modelo peonil. Le interesa mucho venir aquí para ver cómo aprobamos, cómo superamos esas cosas. Por ejemplo, si la gente no quiere, que no pueden ir en coche. Y lo que han visto aquí es que parece que la gente son bastante feliz con los cambios y que tienes que ver el visión de futuro. O vicealcalde de Roskilde sabe que non será fácil instalar o modelo de Pontevedra na súa cidade, pero quere seguir traballando para conseguir que os seus veciños teñan unha maior calidade de vida. A plataforma en defensa da sanidade pública en Poio volve á carga. Esta mañá iniciaron unha recollida de sinaturas no Centro de Saúde de Anafans para respaldar as súas reivindicacións. Insisten en que reclaman un novo ambulatorio para Poio, ademais da contratación de máis médicos e pediatras para diminuir as listas da garda. Os veciños de Poio non renunciarán á defensa da súa sanidade pública. A plataforma instalou esta mañá unha mesa para a recollida de firmas no Centro de Saúde de Anafans. O obxectivo é reclamar máis recursos para garantir unha asistencia de calidade. Botamos en falta, pois, cando nos chamamos, que nos citan pois cada 15 días, e queremos pruebas, queremos que nos atendan. E a mí me mandaban para Combarro, e eu vivo aquí ao lado, e entonces pois dixo, pois non, porque vou ir a Combarro. Entonces sí me deron aquí o médico, pero 2 días pola mañán e 2 días pola tarde, o sea, non teño médico sempre que a miña disposición, e se non me dan outro, se veño pola mañán me dan outro. Eu quero sempre que me atendo a mesmo profesional para que me sepa un pouquiño levar dos meus problemas. Reclaman máis profesionais e fan fincapé noutra demanda histórica da veciñanza, a construción dun novo centro de saúde. Dende a plataforma en defensa da sanidade pública denuncian que o actual ambulatorio de Anafans é insuficiente para dar cobertura ao concello. O centro non reúne as condicións mínimas dignas para o exercicio da sanidade, non? Este centro non ten aparcadeiros, é pequeno, etcétera, etcétera. Problemas de calefacción, problemas de infraestructuras. É un centro que non sirve. Dende a plataforma tamén responderon as acusacións do Partido Popular. A formación considera que o colectivo está demasiado politizado. Política é todo. Política tamén a fan eles desde a Consellería. Que vamos a decir? Política tamén a fan eles cando critican a plataforma. Política é todo. É dicir, aquí non hai política partidista. Aquí o que hai unha política en defensa da sanidade pública. Iso é o que facemos. Política en defensa da sanidade pública. Eles fan política partidista. A plataforma celebrará varias charlas informativas, o venres 15 en Lourido, o 22 en Viñas e o 29 en San Xoán. Ademais, volverán recoller sinaturas este domingo 17 no Adro de San Salvador. Na crónica política, o BNG presentou esta mañá a súa candidatura para as eleccións municipais. Miguel Anxo Fernández Lores intentará revalidar o seu posto como alcalde da cidade cunha lista que combina experiencia con novas incorporacións. A principal, a deputada provincial Eva Vilaverde, que entra na corporación como número 3. O compromiso co proxecto de Pontevedra e a capacidade de traballo son as bases da nova candidatura do Bloque Nacionalista Galego para as próximas eleccións municipais. A principal novidade da lista presentada esta mañá é ela. A deputada provincial, Eva Vilaverde, entra na corporación como número 3.
Aparte facelo neste momento onde todos os compañeiros e compañeiras que nos precederon pois xa picaron moita pedra, xa sacharon moito e deixan unha leira labrada, entón agora pois poder sementar e recoller todo o que ven por diante e eu poder participar deso é impresionante. Miguel Anxo Fernández Lores preséntase por 9ª vez como candidato á alcaldía, pero nesta ocasión o fai acompañado de dúas mulleres na cabeza de saída, Anabel Gulías e Eva Vilaverde. Con elas e co resto de concelleiros, o BNG aspira a maioría absoluta. Nós vamos a por todas, Eu non desboto ningún resultado. Sí que, indiscutiblemente, o que si vamos a decir é que vamos a ser a lista máis votada, porque somos un proxecto consolidado e que non vemos tampouco que haxa ningunha alternativa creíble, fiable nin defendible e, polo tanto, eu creo que vamos a ser a lista máis votada. Hasta onde vamos a chegar, en todo caso, son os cidadáns os que o decidirán nas urnas ese día, non? Temos, eu iba a dicir o mellor proxecto, pero somos a única formación política que ten proxecto para esta cidade e temos un proxecto que ten que ir máis alá. Estamos colleitando o éxito de moitísimo traballo político e estamos no mellor momento e, sen dúbida, os desafíos, os retos e os resultados serán espectaculares. O alcalde de Pontevedra quiso destacar a capacidade de sufrimento como un dos piares fundamentais para a confección desta lista. E para que as cousas vayan para adiante hai que ter criterios, hai que ter saber marcar ritmos, hai que ter prioridades e a veces eso xenera certos conflitos e capacidade de sufrimento de que a veces non todas as cousas que propoñemos a título individual poden ir para adiante en aras do interés colectivo, non? Por lo tanto, a capacidade de traballo en equipo e de traballo e de interés colectivo, interés xeral, ten moito que ver con eso. A candidatura do BNG ás eleccións combina a experiencia coas novas incorporacións. As novas incorporacións, sobre todo Eva Vilaverde, xa nos faen estar no dream team da política. Somos un equipo compacto, somos un equipo con moitas ganas de traballar, algúns pois xa nos coñecíamos de fai tempo e eu estou moi ilusionada de traballar con este equipo, con este alcalde e sobre todo con este proxecto político. Con esta lista, o Bloque Nacionalista Galego intentará seguir avanzando e seguir dando pasos cara adiante. E atendan a nosa seguinte historia. Compañeiras de traballo, amigas e agora adversarias políticas. Pepa Pardo e Gloria Blanco, número 2 do PP e do Partido Socialista, respectivamente, comparten despacho de abogados no centro de Pontevedra. Despois de máis de 10 anos de amizade, agora enfróntanse ao seu maior reto, que a política non afecte a súa relación. Ela é Pepa Pardo, abogada número 2 do Partido Popular de Pontevedra e a mano dereita de Rafa Domínguez. Ela, Gloria Blanco, unha muller que representa a cuarta xeración dunha histórica familia de militantes socialistas e agora a número 2 do Partido Socialista na Boa Vila. Moitas cousas que lles separan e unha amizade que lles une. Compañeiras de traballo nun despacho no centro da cidade e a partir de agora adversarias nas urnas. Yo creo que va a ser muy divertido, sinceramente. Y aquí nada, aquí tenemos que mantener el orden, quiero decir, hay 3 compañeros más y no vamos a traer trabajo del ayuntamiento para aquí, primero porque no podemos ni debemos y además es que no da tiempo material, ¿no? Seguirá más o menos como ahora, no creo. El ambiente en el despacho va a seguir exactamente igual que ahora. No dudo que haya alguna variante. Como decíamos Gloria y yo, lo que pase en el pleno se quedará en el pleno y después a tomarnos la Coca-Cola de turno. Y en el despacho no tiene por qué afectar, porque realmente nosotras las cuestiones políticas las debatimos abajo, en el café. El despacho se limita a los temas profesionales que tenemos otros compañeros y es un despacho totalmente abierto y plural. Nunca hemos tenido ningún problema ni lo tendremos. Amigas dende fai 16 anos e compañeras de despacho dende fai 4. Nin Pepa nin Gloria teñen problema para debater sobre política. Nos encanta, debatir de política nos chifla. Tratamos todos los temas, no tenemos ningún tema que puedas decir es un tema tabú o no. Los debatimos todos, pero desde el respeto, siempre la verdad, nunca hemos terminado mal. Y a la hora del café, porque nos van a ir los clientes, van a pensar que estamos aquí de Leria y no, a la hora del café. Exacto. Es cuando realmente se eleva la temperatura. Luego no, luego es una actividad normal del despacho, ¿no? Pepa Pardo ocupa dende xunio o cargo de secretaria xeral do Partido Popular de Pontevedra. E aínda que o de Gloria foi algo máis inesperado, Pepa asegura que entearse de que a súa compañeira ia ser número 2 do Partido Socialista non foi ningunha sorpresa.
Yo más o menos ya me lo olía, me lo imaginaba. Gloria es... Sabía que tenían unas primarias, pero bueno, me lo imaginaba. Y estaba esperando su llamada después de aquella ejecutiva que tuvieron, aquella asamblea. Y cuando recibí la llamada, pues la verdad es que nos reímos muchísimo. Lo único que hicimos fue reírnos, la verdad, y darle la enhorabuena. Sí, bueno, primero la verdad es que ella en ese sentido se porta es correctísima. Después de la moción de censura, de las primeras llamadas que recibí fue la de ella, muy enfadada, lógicamente, pero manteniendo un tono de educación importante que siempre le agradeceré. Y luego, bueno, me llamó para darme la enhorabuena cuando fue lo de la asamblea. Yo le dije que bueno, que no se sabía, que ya tal. Y cuando en la ejecutiva se decidió, antes de que saliera en prensa, sí que la llamé por teléfono, porque como hizo ella conmigo, entendí que ella, al trabajar juntas, no debía enterarse que íbamos a ser las dos, no debía enterarse por la prensa. Aínda que son dúas mulleres moi diferentes, hai algo que as une. Las dos somos mujeres trabajadoras, muy constantes y de carácter. Las dos tenemos un carácter importante. Somos extrovertidas, como ella dice, y nos diferenciamos, por supuesto, desde el punto de vista en que tenemos unas ideologías totalmente diferentes, pues en muchas cosas. Pero yo creo que quizá nos unen más cosas que nos separan. Pepa e Gloria non queren que a política afecte a súa relación e por iso, dende o próximo 26 de maio, o que pase no pleno quedarase no pleno. O Pazo da Cultura vai acoller dende a vindeira semana a 20ª edición do Salón Internacional do Libro. Máis de 300 actividades revolucionarán a cidade co obxectivo de demostrar que a literatura infantil e xuvenil non é somente para crianzas. Xa está todo listo para que arrinque unha nova edición do Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil, unha iniciativa que comezou fai 20 anos e que se converteu nun gran proxecto cultural. Nos creemos que vai a ser unha edición especial, unha edición onde chegamos tamén a moitos adolescentes, a nenos pequenos, aos ancianos, ás persoas maiores, aos especialistas de mediación lectora, a hostalería. As expectativas son que Pontevedra sexa o Salón do Libro. Entre as máis de 300 actividades que revolucionarán a Boa Vila non faltarán os contacontos, os obradoiros e os espectáculos musicais. Ademais, nesta edición haberá un evento moi especial. Imos ter un encontro ca residencia de ancianos de Campolongo. Creo que vai a ser un acto precioso entre o que son os escolares de Campolongo e os ancianos da residencia e co Salón do Libro como nexo de unión, con unha obra de teatro, con contacontos e demais, non? Na programación tamén está incluída a proposta Unha cidade de conto, que percorrerá as librarías de Pontevedra. Vamos ter roteiros, unhos roteiros entre as librerías, e un roteiro tamén específico por Manuel Lourenzo pola zona da Ría, que creo que tamén vai a ser moi interesante, non? O Salón do Libro transformouse nestes 20 anos, pero se algo sempre estivo moi presente foi o compromiso para que os cativos e as cativas coñecesen a literatura mentre se mergullaban nas páxinas dos libros. O turismo da provincia de Pontevedra vestiuse onte de longo. A Deputación celebrou a terceira edición da súa Gala de Turismo Rías Baixas, unha cita coa que se quere recoñecer o traballo do sector. No evento tamén se deu a coñecer o nome da primeira embaixadora das Rías Baixas, Emma Lustres, fundadora e directora executiva da produtora galega Vaca Films. Este ano, Lustres levou para casa 3 premios Goya e varios Mestre Mateo pola película La sombra de la ley, e onte comprometeuse a representar a provincia alá onde vaya. Na gala tamén se fixo entrega dos certificados ICTED, que nesta edición acadaron case 140 empresas pontevedresas. Trátase dun distintivo que recoñece a excelencia e a profesionalidade das firmas do sector turístico. Esta festa da campaña Fame de Experiencias, que pon o turismo de emocións no centro da promoción de Rías Baixas, foi conducida polos actores Débora Bukunsic e Carlos Blanco, e contou coas actuacións musicais de Rosa Cedrón e do grupo de danza Media Punta de Vigo. Todo listo no Auditorio Municipal de Ribadumia para unha nova edición de Contrastes. Facemos unha pausa e vémonos de contado.